24 horas despois e a situación que tendes aínda é esta absolutamente desoladora e que non podemos nin camiñar. Todo o que ocurriu en nada, en media hora, unha hora máximo. Pero vimos afectada todo por esta lameira nunha zona moi céntrica, ademais que estamos aquí da rúa, pero vemos que tamén causou estragos nas túas parcelas. Non che quedan patacas. Non queda nada. Este ano habrá que ir a Xinzo por elas. Onta tarde empezou a tronar e tal, e de repente empezou a chover, a cachón todo a tope. Unha das parcelas, unha da túa propiedade, outra traballa da ti tamén, onde tiñas, e digo tiñas, as patacas. Tiña patacas, sí, pero bueno, xa vedes como quedou, non vale para nada, eso hai que tiralo todo e deixalo un ano aí en baleiro. Puxose negro, eu estaba no bar xogando as cartas, veu un veciño a buscarme que se me alagaba a casa. Non pudemos entrar, tuvemos que vir por aí, pola parte de arriba, por dirección prohibida, e cando entramos xa estaba todo hasta arriba da auga. Inevitable ir case un ano atrás, pensar naqueles días, semanas tráxicas dos incendios, porque decides que o donte ven daquilo. Claro que ven daquilo, vos non tedes máis que ver o monte como está, e os arrastres todos que fixo a auga, baixou todo por aquí. Os veciños non o limpiamos, Confederación non o limpia, e o Ayuntamiento non o limpia, entonces está todo así. Non hai un elemento, hai máis dun. Esa auga baixa por aquí, pega nesta parede e con que se encontra? Pelí, en vez de tirar pelí, tirou para o sitio máis fácil, hacia a horta, que caía para baixo, e claro, e depois volveu a auga para atrás. Imaxes que acaban de ver correspondes exactamente, Chapi, de que non o parezca, con isto, coa... Exactamente, é a mesma imaxe, só que hoxe baixa sin auga. Porque ti que onte volveu de novo á superficie. Exactamente, volveu á superficie e polo seu cauce natural. Que se queren limpialo, que veñan a limpialo e que fagan algo. Que danos un indicador que teñas bombo nas caixas elevadas. Ata onde chegaba? Por aquí, máis ou menos, a auga. Vimos da casa de Chapi, pero non é a única afectada. Nesta outra aquí, Sergio enchendo capachos para leválos ao exterior onde xa non cabe máis lodo. Outro capacho que valeiran Paco e tamén Óscar. Pero onde comenzou todo? En que punto estivo exactamente esta casa? A forza da auga foi tal que derrubou ese valo, ese muro nese lateral e foi o que permitiu a entrada indiscriminada desa cantidad de auga xerando este lodo. Na casa de Chapi, na casa de Óscar, pero en moitas casas do centro da rúa onte ás 4:48 minutos da tarde, cando comezan a sucederse as chamadas telefónicas. Gregorias, moi boas. Na túa casa tamén, e vemos ainda os estragos 24 horas despois, isto transformouse. Sí, fue algo bueno, ahí marca la altura. Y bueno, hoy está bien, pues, como estuvo ayer. Y tuvimos que improvisar la entrada. Para poder entrar e sair a vosa casa, tiñades e tendes aínda que manter isto porque vemos que está aínda auga, lodo... Sí, mucho. Y gracias a la ayuda de los vecinos, pero fue algo repentino y muy rápido. Moi rápido, grazas, Gregorio. E xa nos din esa palabra clave tamén onte aquí, veciños, veciñanza, porque foi esa cadea, Paulino, a que fostes facendo no momento para salvar as casas, as persoas, todo o que podíades. Todo o que podemos salvar, tirámonos todos á calle, os veciños todos aquí. Como foi ese momento das 4:48 da tarde, ese momento antes das 5? Que sucedeu de súper? Pois que empezou a baixar unha riada por aquí por a calle abaixo, e como nós somos unha zona máis baixa, toda a auga veu cara a nós. Auga que chegaba, por exemplo, fixadevos agora a vosa dereita, a lugares como este vemos o acceso a unha adega que nin os bombeiros podían baixar a bomba da chica da cantidade da cantidad de barro e de gravilla. E que, fillo a cabo, ainda non acabaron de limpar. Ven con nós porque, aínda que a de Paulino é unha casa pegada a esta, Paulino, ponte por este lado, que che ocorreu xusto a ti cando abres a verxa, a cancilla da túa casa, que ocorreu? Pois que me tirou a auga para atrás. Proxectoute. A presión que traía a auga. Porque a auga todo desde según viña por a carretera abaixo, todo era caída, toda caída, auga, toda caída. Toda cara abaixo aproveitando, digamos, a orografía tamén da zona. Viñan paus, viña barro, viña...
viña muebles, viña de todo. Arrastraba todo o que podía. Todo desde eso, o Barranco do Rubio tamén, ollo, porque hai outro que está un poquinho máis á dereita pola zona de Vilela, que é o Barranco do Inferno. No, Pozo do... O Pozo do Inferno, e que dá nome ao que se viveu onte aquí, e que hoxe, nesa previsión, xa volvamos antes, teñen esas barreiras de contención, eses sacos para evitar que ante a descarga de auga volva a entrar para as súas casas. De verdade que non criamos estas imaxes cando comezaron a chegarnos os teléfonos. Media Galicia ao sol e de súpeto en minutos, mirade. Pedrazo do grande que complicou e moito a circulación por algunhas autoestradas e autovías galegas. Hai que ter moito cuidado nestes intres, porque en segundos unha estrada tranquila pode converterse nun treito, está de lo vendo, ben perigoso. Pois imos a falar xa cunha persoa que se atopou esta situación e dende logo non daba creto porque foi de un momento para outro. É o actor e tamén compañeiro Rubén Ríos. Moi boas tardes, Rubén. Moi boas tardes, que tal? Bueno, Rubén, ti as conducindo tan tranquilo pola autoestrada cando de súpeto comezou a caer este pedrazo e tuveches que parar a circulación, non? Bueno, sí, a verdade é que foi, como ben acabas de decir ti, viñamos de Compostela, camiño a Ourense, con 23 grados, que é outro tema que tamén nos impresionou moito a min e a miña parella que viñamos no coche, la viña conducindo, xa antes de ver caer toda esa pedra, que empezaban a baixar rápido a temperatura, chegamos aos 7 grados, en nada empezou a granizar, pero era un granizo, bueno, que marcou, como puides ver, o cristal do coche, o capó do coche. A verdade é que nós nun primeiro momento, como vimos moitos coches aparcados, pensamos que houbera un golpe xa por motivo da treboada, pero non, estábanse salvaguardando debaixo dunha ponte para que os seus coches non foran afectados por a pedra, cousa que tamén complicaba maiores a circulación. Entonces aparcamos máis adiante, non aí para non colapsar tanto, paramos como 4 ou 5 minutos e como o noso coche, bueno, é todo terreno e demais, fomos avanzando pouquiño a pouquiño, pero na miña vida é brutal, Claro, Rubén, ti porque tes, acabas de dicir, un coche un pouco grande, vas con certa seguridade, eu teñolle pánico a esta situación, porque non sabería que facer, se reducir a velocidade, que iso é obvio para que non haxa problema, se parar a xiña. Supoño que ese sangue fría que ti tiveches, moitos conductores que estamos vendo agora mesmo as imaxes, que tamén é fundamental para que ti dicías que non houbera un choque en cadena, que non houbera un accidente. Claro, a preocupación nosa tamén era que non se nos rompera o parabrisas do coche, quero decir, porque chega un momento, houve un momento que isto é como todo golpe. Sí. Isto é como todo golpe. Primeiro dices, ai, o material, pero no momento que houve como os 2 minutos que xa daba igual o coche, era dicir, vale, que non rompa o cristal do coche, porque se rompía o cristal do coche, aínda que evidentemente non rompen de todo, porque son lunas e demais, pero si houve un momento que o material pasou a un segundísimo plano total e tiñamos medo de que realmente rompera o cristal do coche, porque eran unhas pedras, e outra das cousas que nos chamou moito a atención é que na propia montaña que tiñamos a nosa dereita, as pedras caían por a ladeira, por a montaña, pero que parecía que estaban tirando sal desde arriba para baixo en moreas grandes. Sí, a verdade é que foi, xa te digo, é a conversa de hoxe, pero que se non o vives non o crees, a potencia que tiña esa pedra e como se está revelando a natureza, Non, eso dende logo que sí que damos pampos moitas veces con estos cambios tan bruscos que hai no clima, pero ti dis que ese pedrazo viña con tanta forza e que era tan grande que mesmo, se non me equivoco, no voso coche sí que deixou algunha pegada, non? Sí, no capó deixou 2 pegadas e no espello do coche pasei antes aos vosos compañeros de produción 3 chinazos de pedra. Estamos vendo agora mesmo as imaxes, Rubén, a verdade é que chama a atención.
Sí, é que cando vin eso dixen, meu Deus, que non rompa o cristal. Evidentemente sabes que eses cristales se rompen, pois nunca se rompen de todo, pero a verdade é que foi curioso. E despois a roda ao ir andando había, eu non sei os centímetros que podía haber, pero ao mellor había 3 dedos de pedra, pero en nada, claro, en nada. Eu creo que duraría uns 15 minutos. E chama a atención tamén, Rubén, esa baixada brusca da temperatura, porque diste que había máis de 20 graus e de súpeto xa uns 6-7 graus. Pero é que despois, isto foron como entre 12 e 15 minutos, o que nós vivimos porque nós íbamos avanzando, non sabemos se atrás quedaría un pouco máis, pero que despois xa, acercándonos un pouquiño máis á cidade de Ourense, xa subimos pero así rapidísimo, que a 20 grados, 19 grados, foi algo surrealista. A toda a primavera. Moitísimas grazas, Rubén, un bicazo. Nada, a vos, unha aperta enorme e moita sorte no novo destino.